Esta mañá pasaron a disposición xudicial 2 dos 3 detidos en Vilanova de Arousa no marco da última operación antidroga desenvolvida nesta comarca. Saían en liberdade e sen ningún tipo de cargos. 2 detidos que pasaron hoxe a disposición xudicial nestes xulgados de Vilagarcía contra as 9:30 da mañá. É certo que había unha terceira persoa detida, pero ela xa o propio mércores, cando se realizaron eses rexistros en dúas vivendas de Vilanova de Arousa, ela xa despois de realizar a súa declaración en sede policial, ese mesmo día, o mércores, xa quedou en liberdade. Comentaba a Policía Nacional, tamén o propio subdelegado do Goberno en Pontevedra, Abel Losada, que desartellaron un dos maiores supermercados de venta de droga a pequena escala, venta polo miúdo, non é unha macrooperación do narcotráfico, senón, como dicimos, unha operación, un operativo de venta polo miúdo que sobre todo é a que xera máis inseguridade na cidadanía e que estaba moi ben sellada co tráfico de marihuana, de cocaína e de haxixa, ademais de outro tipo de estupefacientes. Tamén os propios axentes da Policía Nacional incautaron neses rexistros distintos tipos de droga en pequenas cantidades, é certo, e tamén un vehículo e cartos en efectivo, pero como dicimos, o xuíz non apreciou que realizasen ningún tipo de delito e, polo tanto, quedaron en liberdade.